Hoxe imos falar daquelas palabras que perden ou engaden a grafía C, segundo se escriban en galego ou en español. Imos aló co listado. En galego, adxectivo. En español, adjetivo. En galego, obxecto. En español, objeto. En galego, obxectivo. En español, objetivo. En galego, subxectivo. En español, subjetivo. En galego, respecto. En español, respeto. En galego, conflito. En español, conflicto. En galego, estrutura. En español, estructura. En galego, traducción. En español, traducción. En galego, condutor. En español, conductor. Está claro, non? Todas estas palabras escríbense coa grafía C nun idioma e no outro non. Soamente tes que fixarte. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Coñeces algunha palabra máis na que pase isto? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. En galego, traductor. En español, traductor. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!